Ben, pois boa tarde a todos e a todas, moitas grazas por vir. Recordar que no pasado mandato este debate ocupaba un espacio importante na conversa pública e que houve dous grandes foros moi plurais, tanto o Foro Tecendo Litoral, que impulsamos no Concello, como Tribuna Pública, tamén parcialmente impulsada dentro do Concello. E fronte a iso, pois, eu creo que levamos 2 anos nunha certa recesión democrática neste asunto. O debate sobre o futuro do Porto está pechado, con escoltas, gravatas, despachos e autoridades. Así que creo que este é un debate importante e moi agradecidos e moi agradecidas por ter sido convidados. A pregunta que nos pensamos que debemos facernos en torno á cuestión portuaria é que queremos, dende o dereito a decidir, que queremos na cidade da Coruña para o noso porto, que relación queremos ter co mar, que función queremos darlle a eses terreos, que papel debe ter a transformación deses terreos no noso futuro. Pero antes de responder esa pregunta, que insisto que é a pregunta importante, eu penso que debemos rebelarnos varias veces, además. En primeiro lugar, penso que debemos rebelarnos contra a imposición dun certo esquecemento. Ás veces parece como se este problema, o problema portuario, fose un fenómeno meteorolóxico ou intrínseco ao Porto. O Porto ten este problema que estamos tratando de resolver con diferentes alternativas. E non é certo. O problema portuario que nos enfrontamos ten data de nacemento, 2004, ten protagonistas, Partido Popular e Partido Socialista, aquí presentes, en nome de distintas administracións, e ten un argumento esencial, que é a maior operación de saqueo do común na historia desta cidade. Financiar coa venda dunha enorme bolsa de terreos gañados ao mar unha infraestructura de necesidade como é o Porto Exterior de Punta Arenas. O segundo contra o que temos que rebelarnos é contra a imposición dun debate trucado, que ten trampa. E se nos asumimos, como cidadáns e como cidadás, as regras de xogo que nos impón o que se fixo en 2004, perdemos seguro, porque imos ter moi pouca marxe para responder á pregunta importante que decía ao comezo. Por que hai que liberar todos os terreos do borde litoral? Ese é un dos argumentos que herdamos de 2004. Hai que liberar o conxunto dos terreos do borde litoral. Por que hai que rendibilizar activos? É dicir, por que hai que extraer plusvalía dos terreos portuarios para pagar o que se adevera de Punta Langosteira? Por que hai que asumir unha débeda que é injusta? Cando non se asume, non se paga a de Valencia, ou non se... Por que nun país onde se rescatan autoestradas ou se lle perdoan alegremente miles de millóns de euros á banca, resulta que a cidade da Coruña ten que pagar a risco de que a súa reputación se vexa afectada, como dicía un informe da Universidade da Coruña. O terceiro contra o que debemos rebelarnos é contra a imposición dun certo derrotismo. Pode parecer unha sorpresa, pero imos gañando. Porque o que se asinou en 2004, ese contrato abusivo que asinaron administracións, non hai un terceiro privado, son administracións, podrían simplemente romper ese acordo de 2004, xa se tiña que ter consumado, e non se consumou, non se vendeu o noso porto litoral. Imos gañando, e eu creo que imos gañando grazas fundamentalmente a que o mercado colapsou na crise de 2008, a que houve unha movilización cívica extraordinaria, onde quero destacar especialmente o papel, bueno, son centos, dúcias de colectivos, entidades, pero quero destacar o papel da Comisión Aberta en Defensa do Común, e tamén porque creo que houve un goberno que soubo, primeiro, tecer unha alianza con esa sociedade civil crítica, plantarse ante o que estaba deseñado en 2004, e en terceiro lugar, proxectar un horizonte. Temos que tamén rebelarnos contra o realismo, que nos exixe basicamente baixar os brazos, temos que rebelarnos contra a ambigüidade e as medias verdades que se están empregando desde o Concello agora mesmo para gañar tempo, e finalmente a responder a esa pregunta que queremos. E nos já levamos varios anos respondendo a esa pregunta, que queremos que o solo sexa público, que o liderado na transformación sexa de un liderado público ou público comunitario, queremos cero especulación, queremos usos productivos, economía verde e azul, apostar polo que temos, pola pesca, queremos medidas de adaptación ao cambio climático, queremos espazo público, zonas verdes, queremos usos que sumen, non que lle resten ao comercio ou a hostelería que xa temos na cidade, sino que sumen, que se xa unha oportunidade tamén
para a transición ecolóxica, usos apropiados que non se poidan desenvolver noutras zonas da cidade, e o caso do residencial, hai solo disponible para usos residenciais, non ten por que ser o porto, e queremos memoria e dereito ao mar.